Ola, boas de novo. Imos continuar co tema dos cuestionarios, e unha vez que xa vimos nos vídeos anteriores como configurar ou crear axeitadamente un banco de preguntas e vimos como engadir a este banco distintos tipos de preguntas, pasamos agora a crear o que é a proba en sí. Empezaremos por configurar a proba e logo veremos como confeccionar o que é o cuestionario, engadir as preguntas e todo iso. Ben, para crear unha proba, para crear un cuestionario, facemos como sempre, activamos edición no bloque de administración e decidimos onde imos engadir esta proba. Por exemplo, ao final desta sección. Aquí facemos clic en engadir unha actividade e seleccionamos a proba e damoslle a engadir. De acordo? Aquí damoslle un nome, calquera, por exemplo, vai a ser test exame. Aquí escribimos a descripción, por exemplo, as condicións de realización da proba, e logo imos aos apartados propiamente ditos da proba. No apartado de sincronización trátase de definir cando está aberto o cuestionario para poder facelo e cando pecha e xa non se podería intentar. Entre este período e este período, vale, podemos facer o cuestionario. Este período pode ser unha semana, un día, unha hora, o período que decidamos. Entre esas dúas datas, entre esas dúas horas, podemos intentar o cuestionario. E logo, ademais, unha vez empecemos o intento, ese cuestionario, pois, poderemos, por exemplo, facelo durante 60 minutos, 90 minutos, o tempo que decidamos. Normalmente esta configuración deberíamos deixar así, cando expiren o plazo, o lógico é que o intento aberto se entregue automáticamente. Aquí definiríamos a cualificación, escollemos unha categoría, por exemplo, tarefas ou exames ou a que sexa, podemos definir unha cualificación para aprobar. Debemos indicar cantos intentos, obviamente no caso dun exame aquí tenemos que poñer un, vale? Outra cousa é que estemos a facer un cuestionario de autoavaliación, entonces poderíamos permitir varios intentos ou incluso se límite hasta que o alumno acabe, por exemplo, certa puntuación. Pero, desde logo, para o caso dun exame, imos a poñer un único intento. No apartado de deseño temos cantas preguntas van a aparecer en cada páxina. Eu recomendo que empreguemos poucas preguntas por páxina, porque a medida que o alumno vai pasando de páxina, as respostas vanse guardando no base de datos e, polo tanto, se por calquera causa se perde conectividade ou se pechou o navegador, o ordenador, o que sexa, pois todo ese traballo feito no test pois queda guardado, vale? Por outra parte, se vamos a empregar a navegación secuencial, pois ten máis sentido se empregamos poucas preguntas por páxina. O método de navegación libre ou secuencial implica, no caso de libre, que o alumno pode ir atrás, adiante no cuestionario sen ningún tipo de problema, pode volver atrás, cambiar as puntuacións, as respostas, etc. E no caso de que fose secuencial, o alumno debería ir respondendo as preguntas páxina a páxina e non se pode volver a unha páxina anterior para poder respostar. É dicir, unha vez que se cambia, unha vez que se responde a unha pregunta e se pasa de páxina, non se podería volver atrás. No comportamento da pregunta, o primeiro é que deberíamos escoller sempre barallar dentro das preguntas, vale? É dicir, barallaríamos o que son as opcións de resposta dentro das preguntas. E como se comportan as preguntas, temos varios comportamentos que se poden empregar, de acordo? O primeiro, cabe destacar os comportamentos nos cuales solo se pode facer unha única resposta en cada intento. É dicir, faz un intento do test ou da proba e solo pode respostar unha única vez. Ese sería o caso da realimentación diferida, o comentario diferido, e tamén do comentario inmediato. A única diferencia é que o caso da realimentación diferida, vale, que sería o habitual dos exames, este sería o que escolleríamos sempre para os exames, pois os estudantes deben introducir unha resposta a cada pregunta e logo entregar o exame. A cualificación e a realimentación é ao final.
tras entregar o intento completo, de acordo? E o caso de realimentación inmediata, que sería este, a diferencia é que os alumnos obteñen realimentación inmediata tras a resposta, e a partir de aí non poden modificala, vale? É dicir, estamos en dúas formas distintas donde a resposta é única, é dicir, é un único intento, e a diferencia é que no primeiro caso a realimentación é ao final de todo, e no caso de comentario inmediato, pois a realimentación é inmediata. Sabemos de xeito inmediato se a pregunta está ben ou está mal, recibimos a realimentación, pero xa non podemos modificalo, de acordo? E logo temos os outros dous mecanismos que son os que permiten que en cada intento podamos responder varias veces. E aí é onde entran en xogo ese apartado de múltiples intentos que temos nas preguntas. Se recordades, no vídeo anterior, cando falamos de crear preguntas, no caso das preguntas de escolla múltiple, víamos que hai un apartado ao final das preguntas que é dedicado a múltiples intentos, vale? Ese apartado de múltiples intentos ten sentido precisamente cando eliximos un modo de múltiples intentos, como pode ser o interactivo con múltiples intentos ou ben calquera dos modos adaptativos, de acordo? No interactivo con múltiples intentos, o alumno responde a pregunta e obtén realimentación inmediata tamén, de acordo? Fan clic en verificar, se a resposta é incorrecta, o estudante pode facer clic no botón intentar de novo para indicar unha nova resposta, vale? Nese caso, a pregunta contén as pistas tomadas da pregunta, vale? Despois de cada intento poderían amosarse unhas pistas e o alumno, pois, intentaría o así. Cando se agoten o número de intentos, pois o alumno xa non podería cambiar a resposta, vale? Se fallaba demasiadas veces, pois obtería a cualificación que fose, ou incorrecta ou parcialmente correcta, e amosaríaselle a resposta. O número de intentos que ten un estudiante, como vimos cando falamos do número de múltiples intentos, sería o número de pistas que están definidos na pregunta máis un. Recordamos que o mínimo era 3 porque polo menos se había que meter dúas pistas. No modo adaptativo con e sin penalización, en esta diferencia simplemente se indica a porcentaxe de penalización por cada intento, pero non hai pistas. De feito, os textos que aparezcan nas pistas, aínda que estén configurados nas preguntas, non se amosan, son ignorados, de acordo? Aquí simplemente en cada novo intento, pois haberá unha penalización na puntuación. No caso do modo adaptativo, se temos modo adaptativo sen penalizacións, nese caso non habería tampouco ningún tipo de penalización, de acordo? E logo temos tamén o comentario diferido con puntuación basada en certeza ou comentario inmediato con puntuación basada en certeza. En ambos casos son os de resposta única. Ben, cando falamos da puntuación baseada en certeza ou certainty-based marking, o alumno exíxese que, ademais de responder, debe indicar como de seguro está da resposta que está dando, vale? De xeito que, bueno, de algún xeito trátase de apostar. É dicir, se está pouco seguro, vale? Se acerta, suma o punto da pregunta, e se falla, pois leva a cero, non resta, de acordo? Se di que está, bueno, seguro a nivel medio, se acerta, puntúa doble, e se falla, resta o mismo, vale? Restaría -2. E se di que está bastante seguro, vale? Nese caso, a aposta subiría a triplicar, pero ollo, que se falla, restaría 6. Logo, no caso de que teñamos realimentación interactiva ou ben inmediata, vemos que nos aparece aquí permitir refacer dentro dun intento. Neste caso, os estudantes poden volver a intentar unha pregunta aínda que tiveran esgotado os seus intentos permitidos, vale? Para iso habría que poner aquí permitir refacer outra versión de calquera pregunta rematada. Pode ser útil se os alumnos desexan aprender da realimentación obtida ao final dos intentos. E no caso de que teñamos máis dun intento, por exemplo, de facer todo o cuestionario, basta con que teñamos máis dun, vemos que tamén temos a posibilidade, nese caso, de que marcar cada intento, decidir se se construe sobre o último ou non,
vale? Se construye sobre o último, entonces neste caso cada novo intento contén os resultados do intento anterior. E deste xeito o alumno pode concentrarse só nas preguntas que foron contestadas incorrectamente no intento anterior. Que pasa? Que ese novo intento ten as mesmas preguntas na mesma orde, independentemente de que teñamos preguntas aleatorias ou non. Se quixéramos que aparecera un novo cuestionario en cada intento, en ese caso aleatorio, se temos programada preguntas aleatorias, respostas aleatorias, aquí habería que poñer que non. Vemos tamén que no caso de que teñamos máis dun intento, debemos escoller o método de cualificación. Claro, cal é o método de cualificación final? A máis alta, a media, o do primeiro intento, o do último, etc. Quédanos por ver a parte de opcións de revisión. Esta parte de aquí implica que é o que ve o alumno en cada momento do cuestionario. Son 4 columnas que teñen que ver con 4 momentos da relación do cuestionario. Esta columna de aquí é durante o intento, que é o que ve o alumno durante o intento. No caso habitual de comentario diferido, de acordo? Pois durante o intento non vería nada o alumno, lóxicamente porque toda a realimentación sería cara ao final, de acordo? Inmediatamente despois do intento é cando o alumno entrega o seu intento, remata de facelo, entrega todo, vale? Entón, nese momento tería toda a realimentación, se temos isto marcado, vale? Con independencia de que este non pechado a proba. Entón, bueno, se queremos que o alumno só vexa a puntuación e a realimentación unha vez pechada a proba, que é despois desta data de aquí, teríamos que deixar todo isto desmarcado, de acordo? O intento sempre deixamos velo, o intento é saber o que é o que marcou, de acordo? E o alumno neste caso vería toda a información unha vez que a proba está pechada, vale? Isto é xusto rematar o intento, vale? Xusto rematar o intento. Isto sería uns minutos despois de rematar o intento, é dicir, pode ocurrir que ti queiras que o alumno vexa xusto ao acabar o intento algún tipo de alimentación e despois, mentre a proba está aberta, uns minutos despois, si toda esa información seguiría visible ou non. Normalmente, no caso de comentario diferido, nós estamos interesados en que eso só se vexa ao final de todo unha vez que a proba está pechada. Unha vez que a proba este pechada, deixaríamos que o alumno vira absolutamente todo, o intento, se é correcto ou non, as distintas puntuacións, os comentarios específicos de cada pregunta, de cada opción de resposta, os comentarios xerais da pregunta, cal sería a resposta correcta e logo finalmente a realimentación xeral que é a que temos aquí, vale? A realimentación xeral de todo o cuestionario. Normalmente nós imos querer revisar o cuestionario antes de que o alumno vexa todo, entonces nese caso temos dúas opcións. Típicamente desmarcar todo isto, de acordo? E unha vez que revisemos, editar a configuración e volver a marcarlo para que o vexan, ou ben o que podemos facer é poñer unha data de peche da proba, pois unhas horas ou un día posterior, e que automáticamente a partir dese día o vexan. Eu particularmente coido que é mellor ter todo isto deshabilitado e en canto teñamos revisado o cuestionario, os resultados e todo, e queremos que o alumno vexa, marcamos todo isto e teríamos a proba pechada e o alumno vería toda esta información. Este é o coido que é a configuración máis habitual que nos vai a interesar no caso de comentario diferido. Quédanos ver simplemente algunhas cousas como a recepción externos intentos. Podemos inserir aquí unha contrasinal para que obligatoriamente o alumno, para poder acceder ao cuestionario, teña que metelo. Eso pode nos servir para sincronizar, por exemplo, cando estamos ante un exame, metemos un contrasinal e a hora que desexemos damos a contrasinal e os alumnos poderían empezar. E logo, pois, temos algunha cousiña máis, como por exemplo a seguranza do navegador, que, bueno, eu en xeral recomendo que empreguedes unha xanela emerxente, a pantalla completa, fundamentalmente porque deshabilita copiar pegar no navegador, deshabilita os botóns de adiante e atrás,
que, bueno, no caso de navegación secuencial, pois tería bastante sentido. E logo, por último, quedaríanos se queremos dar algunha realimentación xeral final despois de que remate o test, pois esa realimentación xeral podemos que faga, que dependa incluso da nota. Por exemplo, se aquí poñemos un 50%, de acordo? Pois esta sería o comentario que recibirían os que aproban, este sería o comentario que reciben os que suspenden. Ou se decidimos que para superar a proba ten que estar un 80%, pois poñeríamoslo así. Aquí daríamos algún tipo de comentario, de instrucción, pois volve a intentar, o que sexe, e aquí, pois, parabéns, o que queiramos. Podemos incluso engadir máis rangos, de acordo? E bueno, pois con isto deixamos aquí o que sería a configuración de cuestionario, e quédanos por ver no seguinte vídeo o que é a creación do cuestionario en sí, cos distintos tipos de preguntas aleatorias, etc. Vémonos entón no seguinte vídeo. Ata logo!